A Micos e a Consellería do Mar reúnense unha vez máis para abordar o proxecto Arousa Lab. O cuidado do fondo mariño e as especies que nel habitan segue a ser o principal obxectivo desta campaña. Diferentes personalidades do mundo do deporte, do mar ou da educación deronse cita hoxe nas instalacións de Amicos en Boiro para a segunda reunión do proxecto Arousa Lab, unha iniciativa que leva como bandeira o cuidado do medio mariño e as actividades tradicionais de cara ao futuro. Non é a primeira xuntanza do Arousa Lab, reunindo-se hoxe en Boiro representantes da Xunta de Galicia e confrarías da Ría de Arousa para abordar a situación do mar galego. Un grupo de toda a xente que no noso entorno traballa e ten relación co mar. Aquí está desde a propia administración, a Xunta de Galicia, a xente das cofradías de pescadores, xente do mundo do mesillón, xente tamén do deporte e algún colexio. E a idea deste Arousa Lab é falar do futuro por diante que ten o mar. E, sobre todo, de como lle devolvemos ao mar moito do que nos ha dado todos estes anos. A clave é falar tamén de restauración, sensibilización, pero sobre todo de futuro. E este é un grupo de traballo creado para concienciar, primeiro, da importancia que ten o mar na nosa terra, segundo, que ten futuro, a pesar das dificultades ou das situacións que teña, e o que hai é traballo, como moitas veces. Un encontro que serviu de intercambio de experiencias e opinións dende diferentes sectores ligados ao mundo do mar. Unha oportunidade de coordinar pois un grupo de traballo, un espazo de intercambio de experiencias, onde se xunta non solamente a administración, senón onde tamén está presente o noso sector pesqueiro, o noso sector da acuicultura e aparte centros tecnolóxicos e despois ramas tan importantes como o deporte, como esa vida sana que en Galiza realizamos non solamente facendo deporte, paseando ao aire libre, senón tamén comendo peixe, que o peixe é moi importante para a saúde. Aquí en Galicia temos unhas augas excepcionais, onde se dan un grupo moi diverso de especies mariñas que conforman unha gran variedade de alimentos. Arousa Lab busca poñer en valor o traballo e a cultura mariñeira da zona, afondando na labor que desenvolven os distintos actores da rexión mediante o reforzo positivo das súas boas prácticas. Tamén se contemplan distintas accións de restauración do fondo mariño, así como o estudo das solucións baseadas na natureza que poden aplicarse para adaptarse ao cambio climático. Moi importante que o proxecto Arousa Lab está intentando cuidar, está intentando aproveitarse da experiencia de todo ese ecosistema que conforma o sistema productivo e o sistema social de Galicia, e estamos aproveitando esa experiencia para pasarlo ás futuras xeneracións e que sexa unha forma de vida non solamente da xente presente, senón tamén das xeneracións futuras.